Aquí hai unha política no país que pasa por vender como recuperacións de zonas que foron explotacións determinadas, bueno, pois o que acaban sendo reutilizaciones para agardar debaixo da alfombra o que ninguén quere na súa casa. Eu creo que Miramontes é un bo exemplo. É dicir, nos en Miramontes levamos ano e pico traballando ca plataforma e, claro, desmontar unha autorización de ámbito autonómico para o cal moitas competencias non son municipais é moi complicado e o millor é que en estes momentos esa actuación en Teo se frena agora, porque é un momento para actuar e iso vai a forrar moitos anos de loita para os veciños e para as veciñas. Por iso digo que as políticas son do país e por iso digo que a autorización do que é o marco global, ao igual que Miramontes, é autonómica. A movilización veciñal actualmente en Miramontes está a demostrar que a autorización non se está a cumprir e que está a haber un uso indebido da recuperación desa canteira, non? E é unha sospeita máis que suficiente para pensar que poda pasar tamén en Teo. E que vai pasar noutras partes do país, en Sobrado, en outras partes, que están indo estas plantas, que en teoría iban a ser zonas de rehabilitación de antiguas canteiras, pois están indo rechazos que non poden ser tratados en ningún outro lugar a nivel autonómico. Eso que significa? Que estamos metendo en suposta recuperación con tecnosoles de canteiras, estamos a meter o que ninguén quere na súa casa debaixo da alfombra. E entón eu creo que iso ten que saber o país, porque isto ahora está pasando en Compostela, está pasando na comarca en Teo, pero hai outros tipos de actuaciones que falen desa reactivación do que eran antiguas canteiras ou antiguas minas, como a situación de Touro, e que forma parte dunha política de ámbito autonómico. Eu non comparto. Se nos queremos convertir no verquedoiro do Estado e queremos reactivar determinadas acciones mineiras, como no caso de Touro, que eu creo que forman parte do pasado, pois esa é unha aposta de alguén no país que prefire xerar determinada dinámica económica que non asumir o risco medioambiental que eso supón. Eu prefiro preservar a cuestión medioambiental que asumir ese risco.